Sabían historias enteiras. A medida que pasaban os anos, pasaban elas. Se eles coxean, a historia coxea. Se eles se cortan, a historia córtase. Se eles se encaman, a historia encama. Se eles dormen, a historia dorme. Sonia Arias López recitaba no Pazo de San Marcos un dos versos de Antes pasábase por aquí, a súa primeira obra escrita en galego na que cunha frase que repetía o seu pai e a portada deseñada por Lomarti sintetiza a realidade do rural. Quería construir unha reflexión pensando no abandono progresivo do rural. O baleiro, o monte saturado, as demasiadas mortes, poucos nacementos, casas baleiras e, no fondo, sempre a voz de meu pai repetindo ese antes pasábase por aquí. A Deputación colabora na difusión do poemario da escritora Nada en Bidul Paradela, que mediante lembranzas e vivenzas reflexiona sobre o paso do tempo. Creo que é un libro que conecta moi ben coa nosa provincia, conecta moi ben coa nosa cidadanía, e todos temos un cachiño del, non? Todos temos os nosos recordos da aldea, os nosos recordos, as nosas vivencias, un pouco o que foi o pasado e as nosas persoas que quixemos no pasado, que daí é de onde sacas ao mellor un pouco o título e máis o libro. Sonia Arias, que xa presentara outras das súas obras na Deputación de Lugo, continuará co lanzamento de Antes pasábase por aquí o Día das Letras Galegas na Feira do Libro de Lugo e en Sarria o vindeiro día 23.